A directora da Axencia Galega de Turismo, Nava Castro, asinaba xunto co actual presidente da Mancomunidade de Municipios Arousa Norte, o alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, o convenio de colaboración entre as dúas entidades, que permitirá o desenvolvemento de distintas accións de promoción turística nos 4 concellos que forman parte da entidade supramunicipal. O acordo, con carácter bianual, suporá un investimento por parte da Xunta de preto dos 200.000 euros e xirará ao redor de 4 liñas mestras: a accesibilidade universal aplicada á promoción turística, o turismo deportivo e a natureza, o turismo gastronómico e a promoción do destino Arousa Norte. Unha parte importante a destacar é a promoción do destino, non? Porque é unha das formas que temos de xuntarnos, que se xa máis eficaz, máis eficiente, a promoción de todos os 4 concellos de Arousa Norte, conxuntamente, alá onde podemos levar a nosa proposta de turística o noso destino e explicar as bondades que ten para calquera que nos visite. A Pobra, Boiro, Rianxo e Ribeira estades a constituir un destino diferenciado, interesado en seguir medrando dun xeito sustentable, sendo tamén referente en eidos, como comentaba o alcalde, de accesibilidade. Sabedes que en 2017 aprobamos o Plan de Accesibilidade Turística de Galicia e do Camiño de Santiago, e dende a Xunta queremos aspirar a que esta ferramenta nos permita facer da nosa comunidade un lugar sen barreiras tamén para os viaxeiros. E ademais que isto beneficia aos turistas que chegan fora de Galicia, pero tamén aos cidadáns galegos con diversidade funcional. Por iso, dende a Xunta, procuramos sensibilizar aos visitantes, aos propios veciños de cada zona, na importancia de preservar e poñer en valor o noso patrimonio, e que, ademais, ter unha clara proxección turística coa correspondencia incidencia económica e de benestar nas distintas comarcas. Unha promoción turística que Arousa Norte quere vincular tamén coa axuda da Axencia Galega de Turismo, da Traslatio, como atractivo turístico vinculado ao Xacobeo. E que mellor forma de promocionar esta iniciativa que navegar a bordo dunha embarcación tradicional pola ría de Arousa, rememorando precisamente a ruta do Apóstolo cara a Compostela.